A min toca un pouco presentar neste caso a Gumersindo Feijóo, profesor de Enxeñería Química da Universidade de Santiago de Compostela, catedrático de Enxeñería Química e ademais, se non estou equivocado, presidente da Confederación de Decanos e directores dos departamentos de Enxeñería Química a nivel estatal. Ele é membro do grupo de investigación Biogroup, que leva desenvolvido unha importante trayectoria na investigación do ciclo de vida e, de feito, foi o que lle pedimos hoxe, precisamente, o de que nos contara un pouco cal é a relación da súa investigación coa economía circular, que é o fío conductor destas xornadas. Non me enrollo máis, deixo xa a Gumersindo e que nos conte. Moi ben, moitas grazas. Primeiro, agradecer ao Concello o convite para falar un pouco da economía circular, porque, bueno, obviamente o noso traballo, como estábamos comentando hai un momento, ten tres patas, que formar, investigar e transferir. E dentro da formación, a comunicación é tan importante como calquera outra cousa. Por lo tanto, isto para min é unha honra que o Concello chamara para desenvolver isto. E a vos por estar aquí, a pesar destos 2 días, porque mi madriño que choveu onte, pero está ben. E a cousa, vaste desacostumando. E o problema é que este era a choiva que tiñamos, te desacostumas e entonces tal. Bueno, pero sempre queda o tema do cambio climático, vamos falar ahora de pegar a carbono, de botarlle a culpa. Eso tamén é bo, sempre ter uns culpables, non? Ben, entón, bueno, un pouco a charla a economía circular e un pouco isto da filosofía do ciclo de vida, isto dos custes. Por tanto, a idea miña hoxe, tamén usaremos algúns vídeos, é dar algunhas pinceladas, coller algunhas verbas e iso dar. Si logo despois calquer persoa, bueno, todo o que a ponencia ña vou deixar aquí aos organizadores para logo se a queren enviar en PDF ou subila a calquer elemento. E se non, tamén se me pode mandar un correo e non hai problema. Non contesto inmediatamente, porque isto de que se manda un correo ás 11 e que ás 11:05 hai a contestar, isto hai que eliminarlo. Os correos chegan, se miran cando se poden e se contestan cando se poden. Iba a decir cando se queren, porque daba moi feo. Entón, cando se poden. Ben, como vou a poñer un pouco a charla? Bueno, o primer concepto é vamos a hablar un pouco que é isto da perspectiva do ciclo de vida, onde xurde a economía circular, e dous casos que teñen aplicación, un en Galicia e, por exemplo, no que é o Concello de Betanzos, por exemplo. E veremos un pouco que se pode chegar con isto. Bueno, realmente, de onde procedo, obviamente, do grupo de biotecnoloxía ambiental, trocamos o nome hai unha semana, entonces Econome novo, antes era o grupo de Enxeñería Ambiental e Bioprocesos, ahora, claro, o problema é que traducir todo ese inglés era un rollo e en Europa é moito máis fácil decir Environmental Biotechnology e saben todos en que traballas, non? Entonces, nos puxemos este nome e un pouco estas son a xente que traballamos dentro do grupo, o equipo que traballa directamente en estas liñas, non? Ben, realmente agora hai como un estado magmático, unha melanxa, e a verdade é que todos un conxunto de palabras que a clave como as traducimos. Pero realmente agora hai tres que son o que eu chamaría o paradigma da sostenibilidade, que é a xestión de residuos correcta, meter a economía circular e meter o ciclo de vida. Se tú metes estas tres pelotas, digamos, como podemos quitar aí ese paradigma. Realmente, o da economía circular, igual que a perspectiva de ciclo de vida, este é un concepto que sale nos anos 80, igual que a palabra desenvolvemento sostible. Todas xurden nesa década, é unha gran década de revolución das verbas e dos conceptos que logo se materializa en sistemas. Aínda que realmente, para nós, para os galegos, non lle chamábamos a economía circular, ni circular economy, pero hai moito tempo que sabemos que hai que aproveitar todo e non tirar nada. O sea, o que pasa é que, claro, ahora se manifestan de outra forma. Que pasa? É sinceramente un cambio de escala. Antes, pois eso, hai 50 anos, evidentemente, nos aproveitábamos todo. O sea, a cantidad de refugallos que se facía era mínimo, porque o problema era que eran unhas escalas a nivel familiar. Ahora estamos falando de escalas a nivel grande. Tamén é o que ten ser ricos. Cando un é rico, consume máis e desperdicia máis. É dicir,
os problemas que temos ora non é máis que tamén unha derivada da capacidade adquisitiva que temos. Por eso sempre, todo isto hai que metelo dunha perspectiva de consumo responsable. Por eso, a perspectiva de ciclo de vida é moi importante. Cal é a clave? A clave, como vedes aí na imaxe, é que nós o que temos que ter é que agora calquer produto, calquer cousa ten un ciclo de vida. É dicir, dende as materias primas ata que se convirte nun refugallo. De feito, isto o que vai a facer a economía circular e logo veremos que intentar pechar o círculo e que o residuo volva a ser materia prima. A veces se consigue, a veces non. Pero esta perspectiva do ciclo de vida é moi importante porque ata hai 20 anos, 15 anos que este concepto non estaba, digamos que cada parte do eslabón era como independiente, é dicir, o que producía o produto co consumidor non se relacionaba, o que era o consumidor pois ca administración que xestionaba, pois eran como vías, non? É dicir, cada un se ocupaba do que lle tocaba. Pero o problema é que isto está enganchado, é como unha cadea, e cada eslabón da cadea é importante. Por exemplo, se nós estamos a falar, imagínate, un consumidor dice, eu só quero leite ecolóxica, son así de fino, e só quero leite ecolóxica. E eu quero nunha envase super ecolóxica. Entón, o que produce, dice, bueno, pois eu vou falar co gandeiro, quero que cumpla unha serie de requisitos. Pero o mellor o transportista que me trae o leite hasta o supermercado ven nun camión de hai 40 anos, co cal as emisións desa etapa poden ser a limitante con respecto a outro. Ou pode ser que ese consumidor que quere leite ecolóxica vaya nun Ferrari a comprar. Entón, é un pouco incongruente. É dicir, o que é importante é que a globalidade, ou a etapa limitante, non haya unha que destaque. Por iso hai que ver a perspectiva. Porque o que se estaba vendo é que había o que se denominaba transferencias de contaminación. Eu era moi bo nunha parte, pero porque transfería a contaminación a outro lado. Claro, como non era da miña responsabilidade, pero claro, ao facer a perspectiva de ciclo de vida, claro, nos diferentes eslabóns hai diferentes responsables e todos teñen que ser importantes neso. Isto, de feito, a UNEP, que máis ou menos o que se ocupa do medio ambiente, o que sería a UNESCO por refugiados, pero bueno, a ONU ten diferentes departamentos, a UNEP é o que se fai do medio ambiente. Que determinou? Determinou que se isto podría ser a gráfica un pouco do que é un produto, claro, nos estábamos hai 20 anos, cando digo nós, Europa, produción e xestión de residuos, pois sí, eran etapas que contaminaban moito, non? Entón, se un bota man e entra e ve as leis dos últimos 20-25 anos, todas eran cos lodos hai que facer isto, hai que facer vertedeiros, hai que facer tal, porque todos son como xestión de residuos. E tamén da produción. Vostede non pode emitir tanto, xestor de residuos. As empresas, por exemplo, foi unha gran revolución para eles, porque de repente unha normativa ambiental que moitas veces os abrumaba. Pero co tempo que se está demostrando é que os impactos en moitos casos en estas fases, pero o problema é que materias e consumo seguían tendo. Porque claro, as materias primas nos veñen, imaginamos, de Brasil ou de Australia, e se eles teñen problemas nas materias primas ali, pois non é o meu problema. Non, iso é o teu problema. Isto é como decir, eu tomo kiwi de Nova Zelanda. Bueno, me parece moi ben, pero tú eres consciente que ese kiwi hai que traerlo aquí. E a veces hasta ven en avión, o sea, ven VIP, o sea, a froita ven VIP. Por moito que, ao mellor, o cultivo dese kiwi sea ecolóxico, iso non ten nada que ver. O cultivo sí, pero traerlo en avión, hai que ver se isto, e moitas veces, e iso tendría que ver ca parte do consumo, ca parte da información, por iso aparece en todo o concepto de ecoetiquetas, vale? Ben, unha vez que temos isto, claro, aparece xa o tema da economía circular, é dicir, temos o ciclo de vida biolóxico das cousas e o ciclo técnico. E o que se trata é de combinar. É dicir, basicamente a economía circular é pechar o eslabón da cadea. E, se é posible non ter refugallos, e se hai refugallos, volver a metelos. Por que? Porque nos refugallos hai moitas materias primas. Entón, por iso, moitas das experiencias que se están facendo agora están moi centradas para o que son as empresas que xestionan os residuos, porque iso ten moito, pero moitas posibilidades de non só reutilizarse, sino convertirse.
logo podemos ver algún vídeo se nos dá tempo, pero todo o que os móviles, por exemplo, os móviles teñen metais moi valiosos, titanio, cobre, ouro, plata. Claro, eu se teño que recuperar a plata de un móvil non me arruino. Ora, se eu teño que recuperar de todos, igual pode ser un negocio, porque claro, a outra alternativa é quitar ouro de Sudáfrica, das minas. Entonces, aí pode estar a clave. Que ocorre que en moitos casos a tecnoloxía non está todavía desenvolvida e o coste é moi elevado. Por iso a Unión Europea ten que poñer financiación dos nosos impostos, porque claro, tú tens que axudar a desenvolver ese tipo de sistemas. Esta é unha páxina web que vos la recomendo, esta é unha páxina web do Parlamento Europeo, e que é unha infografía de como é a situación, está sendo actualizada cada mes, de como é a situación da economía circular en Europa. Non sei se temos internet aquí, temos? Sí, por entrar aquí un momentiño, pero se non entrades vos, que tampouco pasa nada. E entón vas poñendo en cada punto, che vai dicindo, pois a Unión Europea é capaz de só aproveitar o 30% deste eslabón. Oi, aquí temos un problema tal, só recuperamos o 15%. E a nosa meta é do 80%. Entón vas pasando en cada unha das partes e está moi ben, porque che dá unha visión europea de como está e que estamos moi lonxe de atingir a economía circular. Por iso, prácticamente na axenda estratégica no último Consello de Europa foi poñer cartos para que isto se desenvolva. É dicir, estamos prácticamente tirando o 70% de cousas que poderíamos utilizar. Entón, isto para Europa, que é unha área que somos netamente importadores de materias primas, é dicir, as teño aquí porque non as recupero. Sempre isto enfocando, e moi importante que esta etapa de aquí, que este bebendo, o da botella, ainda non sei por que puxeron o da botella. Isto en España, por exemplo, podría ter problemas políticamente incorrectos, porque poñen a un consumidor que os pon aquí sentado e dándole a la botella, pero bueno, vemos que no Parlamento Europeo non teñen problemas, non teñen problemas en poñer unha infografía. Aquí seguramente dependría de quen fixera esta infografía, iba a ter algún problema nos medios de comunicación, dependendo de quen, non? Xa nos entendemos todos. Bueno, entonces tamén o consumo é importante, é dicir, non porque tamén recuperemos todos os residuos non hai que facer un consumo responsable, obviamente. Por exemplo, este é un tema que no caso dos alimentos, por exemplo, é o que máis me pon histérico na miña casa, que é tirar comida. Miñas fillas sempre dicen, pareces a aboa, papá. Xa non se tira nada. Digo, é que é verdade, é que unha mágoa, por exemplo, un yogur que caduque. É que eu digo, pois non compremos, non merquemos, seamos, pero é que vamos a ir, é que vamos cada 15 días, pois hai que ir cada semana a comprar menos, non pasa nada, non, pero é que iso é xenerar uns refulgallos que realmente non o son. Só con esa acción, por exemplo, en España se pensa, os últimos datos do Ministerio dice que na parte orgánica o 30% non é desperdicio, o sea, non é residuo, realmente é cousa que caducou e que tiramos. A parte que caducou hai unha histeria. O yogur caducou onte. Bueno, a ver, ahora por eso se tuvo que poñer o de data orientativa. O que pasa é que iso vai tardar moito tempo hasta que a data orientativa, pero é moi fácil. Un yogur abre unha tapa e se ten fungo, tíralo, e se non ten, cómelo. É que é fácil. En outro tipo de alimentos, como pasou ahora co atún este fresco que estaban falando, iso é máis difícil, porque non vas ter unha sonda de ADN para determinar, pero hai outros produtos, por exemplo, o leite, está picado, fuera, o sea, que é fácil, non? O sea, con pequenas cousas. Por tanto, a etapa de consumo é importante, non temos que poñer tamén só a culpa nos produtores. Tamén a teñen, pero cada un a súa parte. Por tanto, isto que esta zona verde, isto que vedes aquí, isto é donde a Unión Europea está poñendo os cartos. É dicir, quere pechar o ciclo, que quere que na xestión de residuos poida, a través dos xestores, pechar, ou ben que incluso vaya a fabricar outras materias primas. Pode ser a fabricar o mesmo produto ou outro. Aquí é onde está ahora, por iso todos os xestores de residuos, a calquer cousa que poña economía circular van, porque claro, hai logo financiamento aparellado a eso. E deben de ir, porque é importante, porque aí vai haber no tema bastantes cartos, non? Ben,
Entón, como facer agora a economía circular? Pues claro, isto está ben, a teoría non tiremos, está. Pois agora o que se fala é do sistema multi-R. Realmente non hai un procedimento para facer economía circular. O sea, a economía circular é un concepto que se trata de non desperdiciar e aproveitar ao máximo posible todo e que este sempre no ciclo técnico e non chega ao ciclo biolóxico. É dicir, antes de que un residuo ou unha emisión chegue a un río, vamos a intentar que este producindo. Este é a clave. Entón, como se pode facer? Ahora se chama o sistema UTR. Antes eran as 3 R's. Ahora xa é redistribuir, reducir, reutilizar, reciclar, repensar, rediseñar, refabricar, reparar e recuperar. Por exemplo, o reparar. Isto é moi importante. É dicir, antes as ferreterías era un bon negocio. É porque todos, oye, dame 2 tornillos, dame tal, vamos a ir tal. Ahora a xente dice, isto, o tiro. Oye, como que o tiras? Primeiro hai que ver, o tiro sempre cando cunha reparación axeitada eu non poida facer. Isto a xente se esquece desto. O reparar é moi importante. Tamén o rediseñar. De feito, en moitos sitios están casi facendo unha ecuación de que economía circular é facer ecodiseño. Non, o ecodiseño é unha das ferramentas da economía circular. É dicir, diseñemos as cousas tamén para que duren. O da obsolescencia das cousas, o das bombillas, eu non sei, a mí é que me duran pouquísimo. Funden, bueno, claro, vivo no rural, as tensións, bueno, para arriba, para baixo, isto é lógico, forma parte do noso ADN tamén, bum, ala. Estos días que chove, onde fundeuse outra? Eu xa non sei, se entra humedad, non sei que, da igual, compres LED, compres non sei que. Eu creo que é o tema da bombilla. Joder, o que hai que pensar é o que fabrica bombilla, que teñen, oye, que cando haya un pouquiño de tal, que tampouco funda, hombre, que aguanten un pouco a historia. Bueno, pero iso se pode facer rediseñando as cousas para que eso ocurra, é dicir, teño que ver a función. O ecodiseño é un elemento clave hoxe en día. De feito, un dos casos que vou falar é como se fixo co ecodiseño dun coitelo de algo tan común, como se fixo tamén un tema de economía circular e de reducción de costes. O seguinte elemento que facer todo isto, o primeiro que a xente pensa é, isto é caro. Non, se demostra que as empresas que utilizan algunha destas R's van ganar máis cartos. Por qué? Porque, en definitiva, que quere unha empresa? Unha empresa sostible. É que eu toda a materia prima a transforme en produto. Por exemplo, se eu sou un panadeiro, que eu que quero que toda a fariña que me entre acabe sendo pan. Eu son o primeiro interesado que non quero que parte da fariña acabe no lixo. Claro, pero se eu fago eso, obviamente son moi sostible, porque estou producindo todo o que quero. Se ademais logo ese pan non acaba tirándose, senón que se consume e dura o que ten que durar, tamén son moi sostible na outra fase do sistema. Por ende, e encima o que vou a facer é, como o coste da fariña, eu vou ganar cartos. E se está demostrando que as empresas que se meten neste tipo de sistemas ou que utilizan estas xa non é verdade de que o medio ambiente coste. Se o faço correcto, o binomio é aforras cartos. Logo demostrarei con algúns números. Ben, por exemplo, esta é unha cousa como sempre que vou nos aeroportos sempre picas un desto, non? O xornal, mas a verdade que eso é consumo pouco responsable, eso é verdade. Porque vas ali, o xornal é normal para non aburrirte no avión, porque as revistas dos avións aburridísimas. Entón, compras o xornal e sempre que halles un chicle, unha chocolatina ou tic-tac. Bueno, é normal. Eu son compulsivo e para iso están, eu son pecador, entón está ali e cho poñen ali e dices, pois, que máis dá? E ao medio dices, eu por que comprei chicles? Se eu nunca tomo chicles. Pero igual, forma parte do engano e hai que asumir que a debilidade é grande. Entón, aquí vos vou poñer 2 vídeos para que vexades que significa optimizar a función das cousas nesto do rediseño e tamén repensar, rediseñar e reutilizar. Este é un vídeo desta compañía de tic-tac, os vamos a ver agora para que vexades. Primeiro, cando nos temos un produto que temos que pensar é que sirva exactamente para o que queremos. E a mí me pasaba con isto do tic-tac que, claro, cando botabas caíanche 4 ou 5, pero eu só quería un. Pero claro, se a min 4 ou 5 me caen de cada vez, como sería ese produto? Pois estou gastando máis do previsto. Entonces, a empresa dixo, non, vámonos a facer ben. Entón, este non ten sonido, pero vemos claramente que significa.
Que é o que me pasaba a mí. Cambiou o diseño e ora só sale de unha en unha. Parece unha tontería, pero o que fai inmediatamente, imaginado pola cantidad de tic-tacs, pois fai que o produto dure máis. Pero logo teñen este outro vídeo e dicir, bueno, que podemos facer con esa caixiña pequena? Claro, podríamos coller e tirala, non? Pero desde este pensamento de rediseñar ou integrar, aquí está para os consumidores, non? Porque claro, hai que ver, unha empresa logo o que non lle compensa é recoller todos estos e facer algo con isto, é moi difícil, porque xa no tema do transporte gastarías moito. Claro, imagínate, teño que ir hasta a Fonsagrada a buscar dúas destas, teño logo que ir hasta tal, isto na etapa esa xa gastaría ambientalmente, pero hai produtos, vamos a poñer este, que puxeron isto é para os consumidores e me gusta. Claro, como é unha caixa, cal é a idea? Emprega esa caixa para moitas cousas. Ahora xa se pode comer máis tic-tac. Pois mira, podo facer eso, tal, todo hora que sea minudencia na casa, poñelo ben ordenado. Pero, por exemplo, para selos, para moitas cousas, que os temos logo nos queixóns, verdad? A ver os queixóns das mesillas e dices, algún día me pondría a ordenar isto, non? Ou pos botóns, por exemplo, poder poñer os botóns. Porque agora todas as prendas, a mí, por exemplo, no tema do textil, sempre che veñen os botóns de tal. Esos acaban perdendo todos sempre. Logo, cando perde o botón, tes que ir á mercería, e, bueno, atopar o mesmo imposible. En cambio, se tuveras este tipo de cousas, atoparías moito máis rápido, non? Claro, isto é como un pequeno xeto para que vexades. Bueno, pois isto é filosofía de economía circular, aplicando dúas cousas, que ecodiseño, no primer caso, que para que a función este máis optimizada, e no outro dándolle máis vidas ao produto. Claro, se eu fago todo eso con eso, esa caixa non acababa onde? No contenedor amarelo. Logo non é un refugallo. Ni estamos dando outro uso. De acordo? Claro, alguén podría dicir, bueno, pero que o recupera a empresa e volveu a meter tic-tac. Aí está o problema da escala do transporte que eu vos decía. Eso non é operativo. De acordo? Entón, hai cousas que estamos que ter máis implicados os consumidores. Pero este é un vídeo da propia empresa. É dicir, a empresa toma unha acción de comunicación. Vale? Ben. Espera que diminucimos aí. Con non ter o rato, non sabes? Ben, seguimos. Bueno, isto era un pouco para que vexades o de repensar, rediseñar, reutilizar, era esa das 11 cousas, e optimizar a función era a outra idea. Ambas cousas en este produto se fixeron, por tanto, é unha idea de economía circular. Ben, como materializar isto da economía circular? Bueno, a partir de aquí xurdiron moitísimas ISOs. As ISOs son unhas normas estándar ou protocolos, algunhas se certifican ou non. Certifica que che den un sello. Por exemplo, a bandeira azul. Pois, bueno, eso é un sello además que se ve ben nos concellos, ben alto. Pero a veces se poñen no produto, etc. E hai moitísimas, non? Desde pegada de carbono, pegada hídrica, de enerxía, de transporte. De feito, o batiburrillo é tan grande que hai que facer todo? Non. É dicir, con algunhas cousas eu podo facer isto. Entonces, trata ahora de explicarvos con dous exemplos, porque así vamos ben para que logo falar. Perfecto. Por exemplo, economía circular con ecodiseño. Que significa facer isto? Por exemplo, isto foi un traballo que fixemos para varias
para varias empresas que nos chamaron, non? Que querían mellorar os produtos. Estes eran os tres originales, me centrarei máis a contar o do coitelo, de feito me quedou no despacho, porque teño o coitelo isto embalado. O pasa que o teño no despacho, además non o quitei, porque me di en conta dunha cousa maravillosa, que o deixo así, bueno, teño encima da mesa como as tres caixinhas, poño, e cando veñen os alumnos a preguntar, ven o coitelo, oye, suavísimos, suavísimos. Eso está cerrado e tal, e además os levo a clase para enseñar, porque é un produto de ecodiseño. Pero fui notando eso, deixo aí. A termino as clases e quedo o coitelo aí, además é un coitelo, cuidado, de grandes dimensións. Primeiro, se separan un pouco da mesa, o cal é agradable, porque senón están aí encima un pouco co mechón, e oye, unha cosa fantástica, o cal xa lle busquei outra función, que é a intimidación do alumno. Isto me gustou, ves? Outro ecodiseño aí impresionante. Entón, bueno, esta era unha cadeira, un coitelo e unha bota. Isto xa era unha bota para senderismo. Entón, as empresas querían, mira, queremos reducir costes a través de xenerar menos refugallos, facer un produto todavía máis sostible e vender máis. Obviamente, eso non é ningún demérito. Bueno, me vou centrar no do coitelo. Bueno, o primeiro que hai que facer cando se ten un produto é o que se chama a valorización. Bueno, as empresas eran André Wall, esta está en Valencia, Arcos, este é de Albacete, e este Boreal, estos os que son montañeiros son os pés de gato. Os que crearon os pés de gato para escalar é esta empresa. Esta está tamén entre Albacete e... Bueno, ni din para adiante, espera, para atrás, aquí. Bueno, entón, o primeiro que hai que facer é sempre analizalo, non? Desde o punto de vista, fixadvos de concepto, ser conceptualmente ten a función, como é os materiais, a etapa do ciclo de vida, como é a fabricación, como é o transporte e o envase, porque claro, a veces o produto é bo, pero ven con o mellor super envase. Entón, por exemplo, pasa e dices, por exemplo, no tema dos perfumes, non? Pois tú ves que hai, tes o perfume, ou a colonia, me da igual, tes vidro, plástico, caixa de cartón, celofán, e se algún é moi caro, lata. E realmente o envase, en este caso diríamos que é demasiado superfluo, porque está, que sobredimensionado para o que é só leválo da perfumería ata a casa. Malo será que se rompa o celofán, que se rompa o cartón, que se rompa o vidro, é dicir, é o que se denomina un envase de moi alta calidade para a función que debe de ter. Outra cousa é que tú eso mandes, digamos, eu que sei, a estación espacial, claro, entón sí, ten que ter resistencia, porque polo cambio da gravedade, pero para outra cousa máis sinxela non sería razonable. O uso e mantenimento, por exemplo, do coitelo, dicir, aquí neste estudo que vimos era que facía ahora a xente ahora cortaba o pan e pola babixelas. Moi tóxico debe de ser ese pan para xa o coitelo. Outra cousa é que limpies o peixe con el, entón sí que tens que lavalo, obviamente, pero cortas un pan e xa a xente xa o pon no lavaveixelas. Home, pasalle unha servilleta, non pasou nada, que non é unha cousa... Pero a xente nada, tal. Claro, pero que se lavaveixelas consume enerxía e consume agua, entón teño que imputar o teu produto. E logo a xestión final. Os coitelos nadie os desgasta polo aceiro, os desgasta polo mango, pero ese aceiro é aceiro perfectamente para utilizar, como en Terminator, non? Se derrite e facemos outro Terminator, o sea, é moito máis simple coller aceiro usado e volver a facer novo que xeneralo, hai que ir a 1000 e 1100 grados de temperatura para facer aceiro, non? E é un valor alto. Bueno, pois tanto aquí, bueno, logo vos direi algunhas ideas, porque claro, logo hai ideas que non se poden levar a cabo, non? Porque hai tema de seguridade, etc. Bueno, entón, que se fixo? Bueno, o primeiro que se ve é o impacto, non? Entón, por exemplo, cada coitelo pois ten unha pegada, este coitelo, de 2,4 kg de CO2 equivalente. Más ou menos, para que teñamos un orden de magnitud, cada kilómetro que andamos en coche está como 120 gramos, vale? 120 gramos, non? Aí vamos. Depende do modelo do coche, pode chegar a ter hasta 50 gramos por kilómetro, lógico, se vas nun Ferrari estás en 500-600 gramos por kilómetro, o sea, 3 kilómetros en Ferrari equivale á pegada de carbono de ter ese coitelo na casa durante 10 anos. O sea, por iso nos automóviles hai que ter cuidado, son uns grandes
emisores, non? Entón, aquí o que se vixo foi, bueno, pois, vamos a ver, entonces, a clave foi cousas que se fixeron, ahora que pudo traer o coitelo, pasa que non podo desembalar, porque claro, se o desembalo non me sirve, porque sí que ter un coitelo desembalado no despacho sí que generaría un problema co alumnado, pero telo embalado non. Entón, que se fixo? Por exemplo, o que se fixo foi o mango é un plástico, polietileno. Entón, a clave, bueno, era un plástico, ademais, materia prima, que chegaba en bolsas, ni chegaba de Italia, dunha refinería de Italia. O polietileno ven como as lentejas de plástico, se sube un pouquiño a temperatura, se volve líquido, e entón lle das a forma. Podes facer un moneco, o que queras, depende do molde como que teñas, non? Pero claro, ese é un polietileno que ven de refinería, ademais é caro. Cal é a clave? Pero o problema era, se os mangos teñen un espesor, pero a miña man só entra en contacto coa parte exterior do mango. Porque non collemos e que só a parte exterior sea polietileno virgen e todo de dentro sea outro plástico totalmente reciclado. Claro, aí o que vou facer técnicamente é que se pudera inyectar dous produtos ao mesmo tempo que che quedaran un sobre o outro. Porque os plásticos sí que se tú primeiro faz un e logo outro non pegan ben, terás que facer que solidifiquen ao mesmo tempo. Bueno, eso ñes levou unha semana de probas na máquina, e a partir de aí reduciron a entrada de polietileno virxen nun 80%, o sea, reducción de coste e máis sostible, porque empezaron a comprar reciclado, pero o consumidor veu algo, non ve nada. De feito, logo na imaxe veredes que se ponga máis un punto vermello, porque se puxo de color amarelo, porque o polietileno é blanco, logo se lle dá un color, entón era amarelo no mango e vermello por dentro para poñelo, non? Aquí o tendes, vedes, este que vos decía eu aquí, fixadevos, isto antes era todo amarelo e polietileno, e mirade agora que é a capa, entón este é o que tes tú en contacto con. Logo se fixo, vamos a ver, este coitelo, por que o temos dun espesor de 3,5 milímetros de espesor de aceiro? Iso é moito aceiro. Entón se fixeron probas con consumidores para ver a resistencia mecánica, obviamente, etc., e con 2,5 chegaba, porque po que se fai co coitelo non necesitas máis aceiro, claro, pero que tú ese é unha reducción do 30% de aceiro. O sea, eles empezaron a pedir a Acerinos, oye, mándame un 30% menos de aceiro, e fago os mesmos coitelos, con lo cual carto, e claro, menos impacto que ten o teu coitelo. Eso é porque tú vas rediseñando. Logo, outras cousas que se fixeron foi tema de comunicación, foi na alfombrilla, dicindoñe, oye, pensa que cada vez que laves o coitelo, consumes isto. Razona si é necesario lavalo tan frecuentemente. Depende do uso que lle des. Si limpas o peixe con el, sí, pero se non o limpas, o que estás facendo cortando o pan, pois non te pases, non? E logo isto era o cal era a pegada. E se baixou, fixádevos, de 2,45 a 1,90, e que isto é unha baixada casi do 30%. E dice, non é moito, que nos baixen o soldo un 30%. Veríamos se é moito ou non é moito. Guerra civil, directamente. Por lo tanto, estamos falando, porque hai moitas veces que dicen, no, aquí hai que reducir un pato un 99%. A ver, é que baixarse a un 5% o impacto de algo é moi alto, non hai que tampouco obsesionarse cos números, non? E logo outra cousa que puxeron foi isto de comunicación, que puxeron aquí a pegada do novo coitelo. Entón este se vai. O coste do coitelo, o mesmo que tiña antes. O marxen que eles ganan máis. É dicir, isto é un produto ecolóxico, máis ecolóxico que o anterior, pero de que valga máis, non. O sea, te cobran o mismo e eles ganan máis, pero bueno, é unha política de empresa que hai que respetala totalmente. Bueno, isto que pasa é que logo nos deron o premio de ecodiseño da Generalitat de Cataluña justamente porque algo tan cotidiano, tan sinxelo de toda a vida como un coitelo se pode mellorar, é que todo se pode mellorar. Non hai que pensar na economía circular, non a industria automobilística, por suposto que tamén, pero a vida cotidiana te dan. Isto era os coitelos e o sistema. Outro, isto para que vexades, que ten que ver coa ecoeficiencia, que é ISO 14045. Que ademais xa te obliga a utilizar economía e medio ambiente. Isto foi a xestión de auga municipal, o exemplo.
Entón, primeiro poño o vídeo e logo explicamos os datos. E fixo que, por exemplo, os primeiros certificados da ISO 14045 os teña o Concello de Calafell en Cataluña e o Concello de Betanzos en Galicia. Hai que sempre mirar pola terra. Entón, vemos o vídeo. Bienvenidos a Aquaembec. Con un 80% de ciudadanos europeos viviendo en zonas urbanas, las ciudades tienen un papel clave hacia el desarrollo sostenible. Como parte del ecosistema urbano, la gestión del ciclo del agua no solo debe garantizar el suministro de agua potable y el tratamiento de agua residual, sino que debe hacerlo de manera sostenible, limitando su impacto ambiental y los costes asociados. Este reto ha sido abordado por el proyecto Life Aquaembec, que ha estudiado la ecoeficiencia del ciclo urbano del agua, relacionando el impacto ambiental y el económico y generando una herramienta de ayuda a la toma de decisión tanto para planificadores como gestores de estas actividades. Aquaembec es una herramienta web a la que se accede tras un registro de usuario. Se comienza seleccionando el ámbito de estudio, permitiendo analizar el ciclo del agua a nivel municipal o focalizarse en una instalación en concreto. El usuario proporciona las principales características de las diferentes instalaciones que se utilizan para cuantificar la ecoeficiencia de la construcción. En el estudio de las redes se seleccionan los materiales de tubería, diámetros que las componen, así como los accesorios y otros elementos, caracterizando así las redes de distribución y alcantarillado. Para cuantificar la ecoeficiencia de la operación y mantenimiento, el usuario introduce los principales flujos de entrada y salida asociados. En el caso de las plantas de tratamiento, tras seleccionar cuáles son las unidades de proceso presentes, se solicitan datos como las cantidades de energía y reactivos consumidos, así como el destino y cantidad de residuos generados. A partir de esta información, la herramienta Aquaembec proporciona un conjunto de indicadores ambientales, económicos y de ecoeficiencia. Los resultados se obtienen de manera gráfica, lo cual permite observar las tendencias en los 3 indicadores calculados. Con los resultados obtenidos, es posible generar informes útiles a nivel de instalación, compañía, ciudad o habitante. Y además son descargables en diferentes formatos. Para determinar las mejores prácticas de ecoeficiencia en la gestión del ciclo urbano del agua o ver la evolución temporal, se pueden comparar diferentes proyectos y dar información relevante para la toma de decisiones. La herramienta Aquaembec aporta una nueva visión del papel del ciclo del agua en la mejora del desarrollo sostenible en las ciudades. Pone al alcance de planificadores y gestores de las actividades del ciclo urbano el análisis de indicadores medioambientales, económicos y de ecoeficiencia, generando información cada vez más relevante para los ciudadanos. Este é unha ferramenta que é gratuita, está en web, entón só hai que inscribirse para poder facer os cálculos. No 2015 nos dieron o Premio de Medio Ambiente da Unión Europea por esta ferramenta, por poñela a disposición dos ciudadanos, claro. O que pasa que, tamén é para compañías, etc. Que ocorre? Que podes chegar desde un punto de vista de tú xogar e poñer os números, ou ben se pode chegar, porque claro, se eu che digo de que, como é a zanxa, de que tal, eso solamente un técnico pode chegar a poñer, un cidadano non ten esos datos para saber cal é o sistema. Ben, entón, isto que fixo foi aplicar a ISO 14045, que é outra forma de chegar á economía circular. A ISO 14045 que dice que tú calquer cousa que fagas podes calcularlle o coste a través do ciclo de vida. Isto tamén cambia nas facultades económicas, que tú que facías era inmobilizado e coste variable no produto na etapa de producción, era o que máis te interesaba. Ahora tens que facer o que se chaman as externalidades. Cal é o coste de transporte, cal é o coste da logística, o coste das materias primas. É dicir, un produto ten un coste, cal é o coste da xestión de residuos. É dicir, tú tens que facer todo o coste para saber. Por eso se chama análisis do ciclo de vida de costes. E, por outro lado, tú tens que poñer unha variable ambiental aquí que ten que ver tamén esa perspectiva de ciclo de vida. Por exemplo, podes poñer a pegada de carbono, podes poñer o consumo enerxético global de todas as etapas.
tú elixes ou outro indicador. De tal forma que tú calquer cousa, calquer situación sempre che vai a quedar nun punto. E aquí podes simular, ou a idea que fai a iso é, ok, calquer cousa que ahora tú queiras facer, volve a calcular e mira hasta onde te moves con este punto. De tal forma que tú podes facer accións, é dicir, cal é o sitio onde mellor debemos de estar? Aquí, que significará menor coste e menor impacto. Entón, isto que permita ás empresas empezar a facer eso. Entonces, isto, por exemplo, son estrategias. O mellor hai unha estrategia que te leva por aquí. Bueno, estas, por exemplo, vedes que eran, esta aumentaba o coste, ou esta vai reducindo o coste, pero logo se faz esta acción sigue reducindo o coste, pero aumentas o impacto. Reduces coste, impacto. Aquí será a empresa quen decida onde parar. Ou, se tú dices, mira, eu quero unha subvención para pasar de aquí a pasar aquí, pois iso é máis fácil que decir, dame unha subvención para pasar de aquí para aquí. Como? Para vendela máis cara e ter máis impacto? Home, non. Para iso non che dou subvención. Tesmo que demostrar o contrario. Entón, en Life a Coenbec o que quixemos facer é, para o que é o xestión da auga, facer unha ferramenta para calcular os puntos. Dito así en plata. Entón, a clave foi que utilizamos o Life Cycle Assessment para a parte ambiental e o Life Cycle Costing para facer eso, seguindo a estrutura da 14045, que foi, bueno, se publicou por primeira vez no 2012, xa digo, en España os dous primeiros sellos que son do 2015 son os de Betanzos, o sea, o Concello de Betanzos sigue esta estrategia e o Concello de Calafell en Tarragona. Entonces, isto vai aí, entón se vai facendo, non vou entrar agora como se fan os cálculos, non é o objetivo daqui, pero bueno, vedes que novamente estamos falando do que é o pensamento do ciclo de vida ou filosofía do ciclo de vida, é isto de pensar máis aló, é dicir, hai moitas veces que incluso nun concello o que leva os sumidoiros e o que leva o tratamento son compañías diferentes, pero na xestión do ciclo funcionan os dous, é dicir, eu teño que ver a xestión global, non? Entón, bueno, aquí se van facendo, o que se fixo foi coller, se veu que os 4 impactos importantes era o quencemento global, a enerxía acumulada, o potencial de eutrofización nos ríos e a destrucción da capa do ozono. O sea, como vedes, eran 2 impactos globais, un impacto local e un impacto regional. Entón, o que se busca é que a suma destos 4 impactos sea menor. Como? Primeiro calculando e logo calquer estrategia que tú fagas antes de metela, a ver se te vas hacia baixo ou non. Que ciclos se colleu desde a potabilización, todo o que é a rede de potable, todo o que é a rede de sumidoiro e todo o que é o tratamento, que é o que sería a xestión integral do ciclo da auga. Claro, os dous casos prácticos onde se fixo, que participaron cos datos, que beneficios sacaron? Pois, bueno, que logo tuveron un certificado. Eso foi o que sacaron. E nosotros ver na realidade a nosa ferramenta. O sea, o que se dice unha colaboración típica entre administracións ganando todos. Entonces, automáticamente, por exemplo, en Betanzos eran 725 toneladas de CO2 equivalente por ano, o que é a xestión da agua, e valen 570.000 euros ano. Estamos falando de costes importantes. Claro, en canto falamos Calafell, 1923 toneladas e 1,2 millóns de euros ano. Calafell e Betanzos son máis ou menos, teñen a mesma poboación, pero só que Calafell, como está na Costa Brava, chega ao Bran e chega a ter a poboación da Coruña. O sea, isto é que metamos en Betanzos, todos os da Coruña os metamos en Betanzos. Eu non sei como sería posible eso. Creo que os protestarían de forma increíble, non? E, lóxicamente, por exemplo, no tema de Betanzos, porque era tan baixa con respecto, non só era da población. Betanzos ainda na rede de alcantarillado, ainda parte son dos romanos. Grandes tíos da economía circular, pasa que en aquel momento, non sei, circulation, non sei traducir a latín economía circular. Eles non sabían, pero os tíos facían que infraestructuras para durar. Carajos, e duraron. Ou, por exemplo, nos outros sistemas. Entón, vedes, non se trata, bueno, aquí se poñen os dous, pero non é para comparar, porque tú é como no golf, aquí tú xogas contra ti mesmo, tú queres mellorar con respecto ao teu indicador. Na economía circular
non se pode poñer a ecoetiqueta de ecolóxico un produto, senón que tú tes un sistema e tú queres mellorar, de acordo? Logo, despois, globalmente, pode ser que esa estrategia te leve a un produto máis ecolóxico ou non, pero son dous conceptos que hai que separar. Entón, bueno, cada un dos, por exemplo, vedes que aquí en Betanzos, o perfil que nos daba a pegada de carbono era diferente do perfil que daba en Calafell, bueno, porque son dous concellos diferentes. Pero isto por que é importante? Porque quere dicir que as estrategias hai que facelas. Por exemplo, no tema dos sumidoiros, Calafell era unha parte importante. Iso que quere dicir? Que tiña que cambiar a rede de sumidoiros. En Betanzos non é tan dramático cambiar a rede de sumidoiros. Non hai que abrir tanto zanxa en Betanzos. Pero en Calafell sí, hai que meter piqueta, hai que empezar a darlle aí porque tes un problema. En Betanzos, onde estaba? Pois, por exemplo, vedes que estaba o tema da potabilización. Era moito máis caro potabilizar que, por exemplo, máis caro, logo veremos que era tamén máis caro, pero ten máis impacto que no outro lado. Logo, habría que ver como potabilizar mellor esa agua e discutir sobre elo, porque te está dando onde tes o problema, cada un no seu sitio, non? Bueno, aquí se vía entre a construción e o mantemento, e moitas veces que se dice que o mantemento é o máis importante con respecto á construción, ten certo senso. Por exemplo, que é máis impactante, construir un coche ou os 20 anos de emisións que andamos con ese coche? Pois normalmente é os 20 anos de emisións. Cuidado, sempre cando fagas moitos kilómetros ao ano, porque se faz poucos, xa a construción é máis importante. É dicir, hai que ter en conta en esa comparación. Aquí vemos que, por exemplo, no tema dos costes, o que era o alcantarillado, a construción é o máis importante. Claro, isto é como se nos metemos en Sanxenxo a cambiar toda a rede de sumidoiros. Pois o coste bestial, porque claro, un metro cuadrado aí, calquer cacho que tú quites de poder construir unha casa, eso vale moi caro, pero claro, tens que ter unha rede en condicións, non? Bueno, estos son gráficos que se sacan combinando ambos, medio ambiente e economía, calquer cousa que fagas canto aforras ou canto non aforras, e, por tanto, eso pode levar a que podas tomar decisións acorde co sistema, non? E logo chegas a estes puntos. Pois, por exemplo, coste, aquí era, o coste o puxemos en euros por ano e habitante equivalente, e aquí era pegada de carbono por ano e habitante equivalente. Entón, por exemplo, aquí vemos o máis barato e menos impacto, levar a auga potable ao seu sitio. Cal é o máis, pero en cambio, facer auga potable é impactante e costosa, logo levala é menos. E isto que fai? Por exemplo, en outra cousa que se nota que somos ricos, como sociedade, potabilizamos agua para logo darlle á cisterna. Iso é o que facemos todos os días na casa, todos nós. O sea, potabilizamos agua que se pode beber e vamos nós e de guais. Eso só un país moi rico pode facer eso, porque eso non... Por eso ahora todos os sistemas en moitos edificios para que tú seas sostenibles, non que todos os sumidoiros, etc., que tes que poñer o que se chama auga gris. Tes que conectar a auga, por exemplo, que laves as mans, esa agua non tirala, que vaya para a cisterna, e esa logo utilizala. Esos son temas de economía circular, vale, e de aproveitamento. E aí tendes todo isto que dixen, pois está escrito nun layer, o sea, nun folleto amplio que é gratuito e que se pode descargar. E que puxemos ao final as fotos, non, de Betanzos, Galicia. Aquí o mapa, bueno, aparece tal e aparece Galicia e aparece tal. Pasa que non, era un volcado de pantalla, non? E Calafell, bueno, xa vedes Calafell como é, non? Primeira liña de playa e a bestia. E, pois, Betanzos moito máis bonito, mira que foto tan preciosa, que Betanzos é maravilloso. Eu, claro, elixen a foto de Betanzos, logo estos elixeron a outra, dixen eu que feo, eu xa máis iría de vacacións aquí. En cambio, aquí parece que é un sitio para ir de vacacións, non? Hai que tamén ter un pouco de vista nas fotos que se poñen nos layers, pero, bueno, eu non me meto aí. E nada máis, era o tempo que tiñamos e que tiña previsto, e era para ahora, se queredes algunha pregunta ou algunha cuestión, ou tendes aí tamén o tema para contactar comigo. Pois nada, queda aberto a vosa disposición, se tenes algunha dúbida ou algunha cuestión. Listo. Moitas gracias. Pois nada, abrimos entón agora, se vos parece, o turno de preguntas, se tedes algunha cousa que lle queirades comentar, preguntar, etcétera, etcétera.
pasaba co tema dos produtos caducados, non? Non sei se permitía ou non aos supermercados vender despois de fora de... Pero non sei se ao final ese tema foi simplemente que sonou nun momento dado ou se chegou a algo aí, non sei se... A legislación depende do país. Por exemplo, en España, isto podemos ir, se ahora podemos dar marcas, non pasa nada, se fóramos ahora aí ao Carrefour, vedes que e ahora todos os supermercados teñen que se chama produtos que rapidamente van a caducar, non? En 1 ou 2 días. E entonces tú chegas ali e teñen unha baixada do 50%, 60%. O que non se pode facer é un produto cuya data sea superior que tú a vendas. Eso no, en España non, pero por exemplo en Holanda sí. E de feito, canto máis pasa da data, máis baixa. Cuidado, tú podes comprar en un supermercado holandés yogures cuya data orientativa, porque ahora xa sabedes que non é caducidade, é orientativa, é de hai 3 semanas. E claro, e dices tú, oye, se o abro está mal, bueno, é un risco que tens que correr, é divertido, pero che vale ao mellor un 60% menos. Entonces, claro, eso teño moi claro. Entonces, eso sí se pode poner, vai nun estante separado para que tú non te equivoques, e normalmente son as ofertas. As ofertas son esas, nos yogures. Eu ainda que acabo de estar aí pouco ali, e as ofertas non están como a nós a segunda unidade ao 70%, non, o que está de oferta é o que pasou a data. E conforme pasou a data, é máis barato. Entón, ves, e claro, a min, claro, sorprendía, non vías, Dios mío, hai 3 semanas. E dices, pero comprabas, e dices, oi, pois é divertido, sabe, chamala, pois, oi, que lle vas a facer? A vida é así. É unha sorpresa, ves. Entón, sí, hai ese tema. En España non se pode facer. Non se pode. É data orientativa, pero os supermercados están obrigados a retiralos da venta. Incluso, e cuidado, pasa que non están obrigados en esos que fan a oferta de poñelos ao lado, non, eso fan para tamén un pouco, e os venden no día. É dicir, eu non sei se vos fixáchedes, pero os pos, e en ese día tal, o cal a mí me parece fantástico. Por que non? Se tú vas ao supermercado ese día e xo vas a consumir, e encima che vale un 60% menos, fantástico, non? Moitas gracias, Humbersindo. Outra reflexión, aproveitando que un profesor universitario e un observador tamén da nosa sociedade, fixestes unha moi atractiva reflexión de que somos unha comunidade que estamos nos ricos, así situados, con certos privilexios e demais. Como ves a concienciación da ciudadanía nos teus alumnos de hai 25 anos aos de hoxe neste ámbito? Sí, pero incluso na sociedade en xeral. Eu, por exemplo, hai unha cousa que sempre, cando vou polos institutos e os comento, nós temos tamén un tema que sempre que pensamos nos ecolóxicos, pensamos nos suecos, nos alemáns, etc. Eso non é verdade. As estadísticas dicen, por exemplo, non a teño aquí, pero hai varios foros, tanto administracións privadas como públicas, que fixeron enquisas aos consumidores españoles e, por exemplo, en Galicia dá que un 40% da xente, un dos criterios que utiliza a hora de comprar é o aspecto ambiental, non só o coste. É dicir, obviamente, nun produto é a calidade do produto, pero tamén o aspecto ambiental. No tema dos coches, que isto falaba eu tamén con varias concesionarias e lles pasa así, isto hai 20 anos o que ocurría era, as ofertas eran, pois dame un radiocasé, dame unhas llantas, ahora a xente lles pregunta cales son as emisións. O sea, eso sale deles, aparte que eles por lei teñen que poñela, pero xa a xente lle pregunta, oye, as emisións desto? Cal é o consumo? Cales son as emisións? O consumo era normal, porque é un coste, pero cales son as emisións? Por tanto, e os datos dun consumidor alemán promedio daban como 55% e en Galicia dá o 40%. É dicir, nós somos temos impregnados tanto a conciencia ecolóxica como poida ser o do norte de Europa, moito máis do que pensamos. Se xa me falas nos meus alumnos, claro, isto xa, por exemplo, o de apagar as luces cando rematamos a clase, eles mesmos recordan, oi, apaga o cañón, incluso, bueno, eles, pasa que, claro, tamén son de enxeñería química e enxeñería ambiental, está un pouco sesgado, pero puxeron
unhas pegatinas en cada chave da luz canto o que consume, isto está pegada a chave da luz, isto é iniciativas deles, bueno, tirar as cousas, non, son, por exemplo, se ahora tú, bueno, eu xa hai moitos anos que non emprego papel para dar os apuntes, digamos, pero como nos desen apuntes en papel, cuidado, oye, fotocopia, pero tú onde vas? E cho dicen pola versión tanto ecolóxica como de coste, que é a economía circular. Entonces, sí, entonces, bueno, te acostumbras a mandar. Eu, por exemplo, incluso a min non se me entrega nada en papel. É dicir, hubo unha mellora, pero xa a nivel de sociedade, pero eu sempre o digo, agora estamos sempre en economía circular, a ver, os galegos sempre fomos de aproveitalo todo, tampouco é unha cousa que nos veñan agora, pasa que claro, agora vas a calquer sitio e dices, la circular economy, a ver, reláxate, para empezar, reláxate, que eso nós non lle chamábamos así, pero ben sabíamos o que facíamos, e iso é verdade, o galego ten esa conciencia, moito, pero dá igual que vivas na cidade ou no rural, a xente, eu o vexo, non? E logo tamén os ves cos datos, os datos dicen que cada vez por habitante o número de residuos que xeneramos é menor. Antes estaba nun promedio con 1,92 kilos día, agora estamos casi en 1,50 e tantos. E iso porque se produce, bueno, porque a xente, eu penso que é de conciencia, de non tirar as cousas. Eu vexo, polo menos, e nos rapaces eu noto tamén, non? Non sei se ao mellor é unha... Pero, bueno, os datos logo macros refrendan eso. Ahora, como en todo, hai xente máis proactiva e menos, non? Pero sí que o vexo. Pero, por exemplo, incluso a forma de consumir cambiou, por exemplo, o que falaba antes do perfume, quen pensaba aí 10 anos que houbera unha tenda onde tú vas a recheas, levas un base e volves a rechear, se vende en garrafa o perfume, a Colonia, non sei se hai tendas destas, eso hai 10 anos non era un mercado, dirías, Dios mío, que me está vendendo aí, Colonia de garrafón, e agora hai xente que te dice, oye, non, é que eu non quero tanto envase, eso é verdade, e se ve, eu a mí é que me gusta observar e me divirte, non? E vexo, eu creo que a conciencia nosa non ten nada que envidiar a dos alemáns, a dos suecos, para nada. E eu, a xente que traballades no Concello, seguramente creo que vedes que a xente, a cidadía, cada vez máis, día a día demanda as cousas. Si son proactivas, como en todos os colectivos máis ou menos, pero tanto en coste como ahora en medio ambiente. Oye, que eu estou... Antes